Bueno, bos días a todos, boas tardes, perdón, a todos e a todas. Penso que xa me estáis escoitando. Agradecervos a todos os que estáis aquí presentes hoxe con nós nesta xornada vespertina. Agradecemento e benvida no meu nome, no nome de Verónica Campos, compañeira do CEIDA que está aos mandos, e no nome do resto de compañeiras e compañeiros do equipo do CEIDA, e tanto Antonio Sandoval, que está tamén con nós, como sabedes, para ter unha pequena conversa sobre as aves mariñas da costa coruñesa. En xeral, bueno, falaremos das aves en concreto deste territorio, porque se pode extrapolar moito do que imos a comentar, non só a costa coruñesa, non? Sino a costa galega tamén de Lugo e Pontevedra. Falamos en concreto da costa coruñesa porque esa xornada é un pouco xornada de presentación pública dun proxecto que estamos a desenvolver no CEIDA este ano, no ano 2020-21, chamase, bueno, Ártabro 2, como sabedes, ten como subtítulo cara a xestión integral das cepas mariñas do noreste da Península Ibérica. Iso non é un pouco rimbombante, non? É longo. Ao final, fálanos da confluencia nun pequeno territorio do planeta, un pequeno territorio costeiro, como é a costa da Coruña, de tres cepas, tres zonas de especial protección para as aves, juntamente con un espacio no que levamos tempo traballando, o Golfo Ártabro, como falarei despois, no que tamén se está tratando de avanzar na creación dunha cepa, que ten unha serie de cuestións, de características comúns que nos fan pensar na necesidade desa xestión integral, non? Entonces, a idea é comenzar falando un pouquinho das especies que temos neste territorio e depois presentaros brevemente o proxecto Ártabro 2. Ao final da xornada, ao final da sesión, teremos unha pequena sesión tamén de estaba... Vale, escoitadesme agora, non? Penso que é un momento que... Ahora sí. Perfecto. Vale, pois como vos comentaba, ao final da sesión habrá unha pequena parte para preguntas e comentarios e establecer un pequeno debate, non? Entre todos. Entón, podedes deixar as vosas preguntas no chat, pero sabede que despois ao final habrá opción para tanto leelas no chat como intervenir directamente activando cámara e son e facelas, non? Tamén comentaros que esta sesión estáse grabando, vale? Entón, se algún de vos ten problema en aparecer na grabación, desactivando a cámara non aparece, vale? Aparece o vista falante da persoa que está falando ou no momentos nos que poden aparecer o mosaico de caras, se tes a imaxe desallada, pois non apareceredes. E tamén vos agradeceríamos, de cara a variar un pouco ao éxito da actividade, a presencia de persoas, que os identificades con nome máis ou menos como o vosso nome, o nome como dices de alta na actividade. Si buscades a vosa miniatura da vosa imaxe e pichades, ves que na parte superior dereita hai tres puntiños nos que facendo clic tedes aí renombrar. Entón, aí podes poñer o voso nome, pois, o nome que é nome e apelido, vamos, para que podas identificar correctamente. E nada máis, xa comenzamos, vale? Comenzamos cos contidos, simplemente, bueno, tamén date benvida a Antonio, que se non quere saludarnos, Antonio Sandoval, escritor, comunicador ambiental, ornitólogo que nos falará despois das aves deste territorio. Boas tardes, Antonio. Hola, boa tarde. Gracias polo convite. Moi ben. Despois teremos ocasión de falar con Antonio. Entón, sin máis, pois, comezo un poquinho con a miña intervención. Como decía, estamos falando dun territorio de interese para a conservación das aves mariñas do planeta, decimos no título da xornada, non? Pode parecer un pouco grandilocuente, pero veremos que non é tanto. Realmente, neste traballo, o proxecto empezaba agora, como decía, un proxecto Ártabro 2 financiado co apoio da Fundación Biodiversidade, do Ministerio para a Transición Ecológica e o Reto Demográfico, que apoia este tipo de proxectos a través do programa Pilamar, financiado polo CEM. Entón, tamén agradecer a Fundación Biodiversidade o apoio a este proxecto. Este proxecto ten unha historia detrás, vale? Non comeza hoxe como tal, pero ven xa do proxecto Aves Ártabras, que desenvolvimos tamén co apoio da Fundación Biodiversidade no ano 2019, en o que falamos en concreto das aves e a súa xestión a través da posible declaración dunha cepa. Para que non sabedes o que é unha cepa, pues, despois falaremos en concreto. Pues, neste proxecto, como digo, Aves Ártabras, falamos en concreto das aves mariñas do Golfo Ártabro. Para non explicar un pouco eu que non sexa moi monótono, con a miña explicación sobre que foi o proxecto Aves Ártabras, elaboramos un vídeo que algúns de vos teredes visto, que está colgado en YouTube. Entón, bueno, compartir agora un vídeo de 4 minutos
no que pues, rapidamente veremos unas pinceladas realmente de cal é o serme, ese proxecto Aves Ártabras como serme do que estamos a falar hoxe en día, ¿no? Neste proxecto Ártabro 2. Comparto pantalla e ponemos o vídeo. Espero que os guste. É o Centro de Referencia da Educación Ambiental en Galicia, é un proxecto promovido polo Concello de Oleiros, co apoio explícito da Xunta de Galicia e da Universidade da Coruña. A Fundación Biodiversidade nos patrocina este proxecto de identificar hasta que punto a costa ártabra na que nos encontramos é valiosa para a conservación das aves mariñas. É un proxecto colaborativo, participativo, no que pretendemos avanzar na protección do Golfo Ártabro e permitir que no marco das políticas de conservación da Unión Europea poidamos facer unha proposta de unha contribución desde o Golfo Ártabro e desde Galicia á conservación da riqueza das aves mariñas do mundo. Delimitar as zonas que son importantes para as aves, de dispor deste sistema de espazos protegidos no mar, destas cepas encamiñadas a protexer as aves mariñas. Suporía un avance moi importante na conservación destas especies tan ameazadas. Por parte de investigadores expertos tratamos de coñecer as poboacións de aves mariñas que temos no Golfo Ártabro, a súa importancia no contexto galego, español e europeo e as súas problemáticas sobre aquelas que habría que actuar para a súa protección. A través da realización de transectos en barco para coñecer as zonas nas que se alimentan, as zonas mariñas que empregan e que son fundamentais para a súa supervivencia, realizamos censos na costa de Deso e outras zonas acantiladas, avaliamos as aves presentes no fondo das rías, as acotegas invernantes, anátidas, garzas, etc., ata as aves reproductoras nas zonas de acantilado da costa de Deso e outros espacios costeiros, e as aves que pasan pola costa galega dende as zonas de cría no norte de Europa ata as zonas de África nas que pasan o inverno. No Golfo Ártabro, que no presente proxecto definimos como ese tramo de costa comprendido entre o Cabo Prior en Ferrol e a Punta das Olas no concello da Laracha, existe unha comunidade de aves moi diversa e moi interesante desde o punto de vista da conservación. Probablemente a especie máis importante é o corvo mariño cristado. Esta especie é unha especie de ave mariña que ten un estatus de conservación desfavorable en toda Europa. Da que no Golfo Ártabro, determinados a través do proxecto, a existencia de máis de 230 parellas reproductoras da especie en distintas zonas acantiladas dos concellos de Oleiros, Sada, Ares, entre outros. O paíño do mal tempo, a ave mariña máis pequena do mundo, atopamos a súa presencia reproductora en illas como as Gabeiras, con máis de 12 parellas, ou na Marola, e tamén con a súa existencia en outros pequenos illotes da zona. Por outra banda, contamos cunha poboación moi importante nos meses estivais da especie de ave mariña máis ameazada en toda Europa, que está en perigo crítico de extinción e que é a pardela balear, que chega a concentrar grupos de máis de 300 aves alimentándose nas rías da Coruña e Ares Betanzos. A existencia destas especies nese territorio implica que as actividades humanas turísticas, recreativas, residenciais, náuticas e pesqueiras fanse dunha maneira compatible coa súa conservación. A declaración de espazos protegidos, esa marítimos, esa costeros, implica necesariamente a consulta a aqueles sectores, a aquela cidadanía máis implicada que se poda ver afectada polas políticas de conservación, tanto polos seus beneficios como polas súas posibles restriccións vinculadas ao uso público dese espazo. Todo o que implica o diseño da zona protegida contrastouse con diferentes sectores sociais que, por un lado, expuseron cales son o seu uso de territorio, cal é a súa relación no seu uso de territorio precisamente coas aves mariñas, e en paralelo tiveron espazos de contraste para coñecer cales son os diferentes intereses mutuos. E que, por certo, sirva para desenvolver medidas de xestión pesqueira sostible que permitan avanzar no objetivo común de conservación do medio natural tanto para as aves mariñas como para o sector pesqueiro tradicional. Moi ben, pois este foi o proxecto Aves Ártabras, que, como decía, desenvolvimos no ano 2019. Tedes o informe final deste proxecto, está na página web do CEDA para calquera de vos que queira consultalo. Entón, falábamos dun territorio do Golfo Ártabro e das súas aves mariñas, non? E falábamos de xestión pesqueira tradicional, falábamos de participación, e falábamos unha serie de cuestións que levaban a través deste proxecto a unha proposta para a declaración dunha proposta participada pola maior parte da sociedade posible de declaración desta cepa.
Entón, pois, sin máis, vou comenzar a falar un poquinho realmente das principais conclusións deste proxecto, das aves que se poden considerar como aves objetivo de conservación, objetivo desta cepa no territorio do Golfo Ártabro, bueno, a súa interés, a súa importancia, non? Entón, vou compartir agora a pantalla. Enseña esta. Perfecto. Vale. Estamos falando do Golfo Ártabro. Os que non coñezades este territorio, estamos falando pois, da confluencia de rías de Coruña, Ares, Betanzos e Ferrol. Aí vedes en línea vermella o que son os límites de cada unha das rías segundo a Lei de Aguas de Galicia, vale? No proxecto, bueno, no proxecto non, de maneira xeral, chamase Golfo Ártabro este territorio, esta confluencia das rías, non só a zona interior desas líneas vermellas, as rías estritamente, sino tamén todas esas aguas un pouco máis exteriores, máis fora das rías propiamente ditas, que conforman este golfo, digamos, non? Entre máis ou menos Cabo e Prior, o porto exterior actualmente en Punta la Costeira, por exemplo, podemos definir ese ámbito territorial. Dese territorio, no que confluen 17 concellos litorais, con máis de medio millón de habitantes, as áreas metropolitanas de Coruña e Ferrol, casi 300 kilómetros de costa, confluen unha cantidade enorme de actividades humanas, non? Temos 2 portos de interese xeral do Estado, con 2 megaportos industriais asociados, Punta Langosteira e Pioriño, Coruña Ferrol, efectivamente. Corredor marítimo de Fisterra, polo que transitan anualmente máis de 40.000 buques ao ano, 10.000 deles con mercancías perigosas. 13 portos pesqueiros de ámbito comunitario, de ámbito autonómico, perdón, con 10 confrarías de pescadores, importante actividade marisqueira, pescadora e acuícola tamén, no fondo das rías. Un tirus de praia fundamentalmente no período estival moi importante, con actividade recreativa, deportiva, náutica, tanto no medio marino como litorales, exactamente, non? Nas áreas costeiras, como vemos aquí nesta fotografía. E portos deportivos tamén, non? 4 portos deportivos. Entón, unha área intensamente poboada polo ser humano, intensamente utilizada dende hai séculos, no que todas estas actividades conviven como en poucos lugares do planeta, cunha importante biodiversidade no referente das aves marinas. Vale? En poucos lugares coexisten ese tráfico marítimo, ese historial de mareas negras e grandes catástrofes asociadas a ese tráfico marítimo, actividade portuaria, pesqueira, con unha riqueza de aves marinas tan importante. Falamos da Costa Coruñesa, tamén se pode extender a Galicia en xeral, non? Entonces, estas foron as 3 especies objetivo un pouco do proxecto de aves ártabras, e as 3 especies que se podían considerar paradigmáticas cando falamos do Golfo Ártabro. Vale? Temos o corro marino cristado, na parte superior, o paíño do mal tempo, a esquerda, e o furabuchos balear, a parte da balear. Vale? Temos outras especies, pero esas son as 3 especies que fan que o Golfo Ártabro, as súas costas e augas, acaden criterios para a súa declaración como cepas, como zonas de especial protección para as aves. Vale? Entón, vou a facer así de maneira moi somera, moi rápida por encima, pois as 3-4 claves principais sobre a presencia desas especies no Golfo Ártabro e por que son importantes, por que importantes ese territorio para a súa observación. Comenzando polo corro mariño cristado, todos a coñecedes, unha especie presente en toda a costa ibérica. Temos 2 subespecies, a subespecie Desmaresti, presente nas augas mediterráneas, e a subespecie nominal, Phalacrocoras aristotelis, que está presente na costa atlántica europea e ibérica, non? Fundamentalmente España, Galicia e Mar Cantábrico. É unha especie que está legalmente considerada vulnerable no catálogo galego de especies ameazadas e no catálogo español, o que significa que, de continuar a súa tendencia actual de poblacional, pasaría a estar considerada en peligro de extinción a curto prazo. Vale? A tendencia poblacional é moi negativa, fundamentalmente nas poblacións galegas e cantábricas. Aquí temos esta imaxe sacada dun documento do Plan Integral de Conservación das Aves Marinas Ameazadas de Galicia, a súa tendencia nos derradeiros anos. Vale? Vemos un pico en torno aos anos 90 a 2000 poblacional, en esta imaxe, penso que ves o rato, non? Ou estás vendo o cursor, un pico con torno aos anos mediados dos 90, pero dende os anos, principios dos anos 2000, aquí vemos, por menos profundizar un pouquinho máis nas Rías Baixas, ano 2004, ano 2000, entre 2000 e 2004 tamén, que coincide co Prestige, vale? Co Mariana do Prestige, a súa tendencia poblacional é catastrófica. En Galicia, nesa base vemos que en particular no Parque Nacional das Illas Atlánticas, nas Illas Cíes, por exemplo,
pero seralizada con distintos niveis de declive, pero seralizada en toda a costa galega cantábrica. Realizáronse 2 censos nacionais da poboación da especie, bueno, nacional no ano 2007, e un censo galego, tamén en outras comunidades autónomas, pero en este caso en Galicia, no 2017, no que vemos nese intervalo de 10 anos a evolución da súa poboación, vale? Descensos moi significativos da súa poboación, nas Rías Baixas ata máis da metade da poboación en 10 anos se perdeu, pero no Golfo Ártabro vemos que un aumento moi significativo tamén da poboación, de pouco máis de 100 parellas a 160, vale? No ano 2017. Veremos a continuación que todavía é superior ao que reflicte este censo. Entonces, falamos dun territorio no que unha especie cun declive poboacional moi seralizado, a súa situación actual é boa, non? Se imaginamos unha gráfica, imaginemos esta gráfica coa tendencia da poboación nas Rías Baixas, se fixéramos a gráfica do século XXI no Golfo Ártabro, a tendencia sería a contraria, sería unha línea ascendente que se cruzaría con línea descendente das Rías Baixas, da costa da Morte, da costa cantábrica, en xeral da costa ocupada por esta especie, non? Entonces, por qué? Pois non está moi claro, pero podemos intuir que os factores que afectan fundamentalmente a especie en outros lugares, nese territorio, non están tan presentes. Coñécese que o prestige tivo un impacto moi forte na especie, no Golfo Ártabro non pegou tan forte o prestige como en outras áreas costeiras, coñécese a influencia da mortandade por depredadores exóticos invasores, neste caso o bisón, fundamentalmente nas Illas e tamén outras áreas do norte da Península Ibérica. E a incidencia actualmente, a principal espada de Damocles parece ser a mortandade en artes de pesca, vale? En artes de mallo e de trasmallos, que neste territorio no Golfo Ártabro non son tan intensamente usados como noutras áreas. Aquí pesase moito máis con nasas, co cal parece ser a flota moito menor tamén, menor presión pesqueira. Aplícase unha serie de técnicas, sobre todo na Ría da Coruña, que parecerían ser sostibles e compatibles coa presencia da especie, ¿no? Co cal pode ser tamén un modelo a exportar a outros territorios. Entón, neste contexto, o Golfo Ártabro é unha área fundamental para a conservación desta especie na Península Ibérica actualmente, vale? Fundamentalmente debido á poboación dentro do Golfo Ártabro dun espacio concreto que é a Costa de Deso, a Costa de Oleiros. Vedes no mapiña da dereita toda esa sucesión de puntos no norte do Concello de Oleiros, esa é a Costa de Deso, non? Vedes unha serie unha gran colonia formada por pequenos núcleos dispostos ao longo da costa, no que estaría a metade desa poboación, vale? En Aves Ártabras realizamos un censo da poboación da especie no Golfo Ártabro, dende os cabalos de Prior ata Ensenada de Ourido na Laracha, en Caión, todo ese territorio. Servimos para actualizar o censo da especie, detectar poboacións novas, colonias novas non coñecidas, como por exemplo na Costa de Ares, ou caracterizar mellor colonias moi pouco coñecidas, recientemente descubertas, como as que están presentes na Costa de Sada, temos aquí. E podemos ver que mantense a tendencia que vedes na gráfica da esquerda. Lembrades a evolución que vos decía, a evolución da poboación en outras áreas de Galicia, como por exemplo as Rías Baixas. Aquí temos a evolución do Gorro Marío Cristado na Costa de Deso, na Costa de Oleiros, vale? No ano 94, na que recolonizou a zona despois de estar ausente durante un par de décadas, extinta localmente, recolonizou a zona, e chegou en apenas 20 anos a cadar máis de 120 parellas, vale? Que son a metade das case 240 parellas que hai hoxe en día no Golfo Ártabro, neste territorio entre os Cabalos, as Illas Gabeiras e a Laracha, en Caión na Laracha, non? Entón, esas 236 parellas censadas no ano 2019 supoñen na actualidade o 14% da poboación ibérica da súa especie nominal, vale? Nun territorio tan pequeniño, de feito, un territorio máis pequeno todavía, como é a Costa de Deso, en apenas 5 km en liña recta que supón a Costa de Deso, temos o 7% da poboación ibérica desta subespecie, non? O cal é un espazo clave para a súa conservación, é paradigma de como, en comparación con outros lugares, de como a ausencia dos factores que están afectando en outros lugares pode se refletir no bo estado da saúde da especie das súas poboacións, non? Entón, unha especie, digamos, estrela do Golfo Ártabro e do proxecto Aves Ártabras, en base ao cal propuso esa declaración desta cepa. Témoslo presente en determinadas grandes colonias en zonas acantiladas ou alimentándose nas algo máis costeiras onde se alimenta esta especie, como veis nesta imaxe, pois determinados tamén non só o seu tamaño poblacional, sino nas principais zonas de alimentación, que sirve de base para a declaración posterior
proposta de declaración das zonas máis importantes para a especie como cepa. Outra especie é o furoucho balear, a ave marina máis ameazada de Europa, así considerada en perigo crítico. É unha especie endémica das Illas Baleares, nidifica nas Illas Baleares. No período reproductivo, pues, distribúese polo Mediterráneo occidental, esa zona que vedes en cor laranxa no mapa, pero despois da época de cría realiza unha migración na que bordea a Península Ibérica e pasa ao verán, primavera-verán, nas augas do Golfo de Vizcaya, Mar Cantábrico, e nas rías galegas, vale? Entre elas as rías do Golfo Ártaro. Tamén temos caracterizado as zonas nas que se presentan a partir de maio, entre maio e setembro, no verán, formando balsas e agrupacións, como vedes na fotografía inferior, con gaivotas e con corvos mariños. En números chegamos a contar no ano 2019, en maio e xuño, máis de 300 aves, vale? O que supone unha especie, como decía, moi ameazada, unha especie na que se estima a súa poboación actual en non máis de 20.000 exemplares, 20.000 individuos, vale? Hai moitas diverxencias complicado determinar a poboación exacta, pero actualmente estimase en torno aos 20.000 individuos, co cal unha concentración de 300 exemplares nun punto concreto supón máis de 1% da población mundial desa especie, vale? 1% é o parámetro que se considera habitualmente para considerar unha especie, considerar un territorio importante para a conservación dunha especie, vale? No que se deben aplicar medidas de conservación. Entón, tamén estaríamos en un lugar no que adquiriría importancia global, como gran parte das rías galegas, por outra parte, para a conservación desta especie. E a terceira especie máis representativa do Golfo Ártaro é o paíño europeo. Nesa imaxe da dereita tedes un mapa da distribución das colonias coñecidas da especie en Galicia, obra de Álvaro Barros, que tamén participou neste informe. Probablemente o paíño este presente en máis illotes galegos, vale? Vedes que só a día de hoxe se coñecen 9 deles, unha especie moi pequena de hábitos nocturnos que nidifican en illotes como os que vedes na imaxe, a Marola ou as Gabeiras, na Golfo Ártaro, pero en áreas moi inaccesibles, de difícil control, en os que é moi complicado realmente avaliar a súa presencia. Posiblemente a población sexa maior, as alguna colonia máis, pero das coñecidas hoxe en día, 4 das 9 están no Golfo Ártaro. Os cabalos, a herbosa, a Marola e fundamentalmente as Gabeiras, a illa que vedes á dereita, que alberga tradicionalmente se estimou entre 80 e 100 parellas. Vedes aquí nesta gráfica, pois, Fernández de la Cigonia estimaba 103 parellas reproductoras no ano 94, e Velando estimaba en 2009 máis de 80 parellas reproductoras. Neste proxecto censamos estas illas con presencia da especie no Golfo Ártaro e vedes realmente o descalabro poboacional que pareceuse producir nas Illas Gabeiras, na colonia desta especie, non? Por que? Non nos sabemos. A visita fixose un pouco tarde, posiblemente houve polos que abandonase nos niños, pero ainda así, realmente, si son certos os números, que non temos por que dubidar, e así as teñen capacidade para elo, de en torno a 80, 90, 100 parellas, pois 12 parellas parece moi escaso, non? Parece que algo ocurriu aí. Na Marola, pois, manténse un tamaño pequeno poblacional, entre 5 e 10 parellas, pero o declive nas Gabeiras, que é prácticamente o gruoso da poboación coñecida reproductora en Galicia, tivo ese declive. Non sabemos por qué. Detectamos letrinas de depredadores carnívoros terrestres, detectamos tamén un polo depredado. Neste caso non parece, despois de analizarlo, non parece que fose depredado por ningún carnívoro, non? Posiblemente fose carroñado por algún roedor, pero é posible que algún impacto deste tipo, da aparición de algún depredador terrestre, pudera afectar a esta especie. Como sabéis, as aves mariñas son moi susceptibles á presencia de depredadores exóticos. E outra serie de especies para que ese territorio, nas súas migracións anuais, adquire relevancia europea e global, a par de la cincenta, os pentumeiros, carráns, págalos, etc. Todos estes datos os obtivemos, como decía, no 2019, a través da realización dunha serie de traballos de censos, traballos de campo, que en paralelo con un proceso participativo moi intenso, no que traballamos con diversos sectores en seminarios, grupos de traballo, obradoiros participativos, chegamos a proposta da declaración para a declaración desta cepa. Entonces, a proposta é a declaración dunha cepa, para que non quede o que é unha cepa. As cepas son zonas de especial protección para as aves que forman parte da Rede Natura 2000. Este é o mapa actualizado da Rede Natura 2000, a principal rede de áreas protegidas do planeta, actualmente ocupa o 18% da superficie da Unión Europea, da superficie terrestre,
está constituida por 2 tipos de espacios. As zonas ZEC, zonas especiais de conservación que protexen os hábitats das especies, e as zonas CEPA, que neste mapa representanse en tonalidades laranxas e tamén en verdes, aqueles que coinciden coas ZEC. As zonas CEPA, como digo, que emanan da Directiva Aves, se refiren á conservación das aves migradoras europeas, vale? En concreto, as cepas teñen que ser declaradas polos Estados membros da Unión Europea para proteger as especies que a Directiva Aves do ámbito europeo considera que son de interese comunitario. Entonces, unha destas zonas é a que proponemos no noso proxecto de aves árzabras. Este mapa das cepas actuais en España, vedes que en Galicia parece moi valeiro o mapa, e vedes o grande tamaño das cepas mariñas, vale? Aproximándonos máis a Galicia, como decía, fundamentalmente en Galicia as cepas son perimetrais, as montañas orientais, Surés, Ancares, Caurel, Trevinca, etc. E costeiras, cepas que protexen áreas de acantilados ou rías, como áreas de invernada de especies migratorias, ou esas grandes cepas que aparecen en azul, que son cepas mariñas, en ámbito estrictamente mariño, que son para proteger as aves migratorias, fundamentalmente, vale? Entonces, chegando un pouco máis este mapa, imos chegando á Costa da Coruña, na que falamos do proxecto, vemos que temos declaradas na actualidade 3 cepas mariñas, de oeste a leste temos a cepa do espacio marino da Costa da Morte, a pequenina cepa da Costa de Ferrolterra e a cepa de Estaca de Bares, fundamentalmente para paso migratorio, protexen o importante paso migratorio que nos falará despois Antonio por estas zonas, e a reproducción tamén, no caso de Ferrolterra e Costa da Morte, das especies das que falamos, do corvo marino cristado e do paíño europeo, vale? Neste contexto das cepas actualmente existentes en Galicia, a proposta que levamos a cabo despois destos censos, traballos que os comentamos, do traballo participativo, de todo ese proceso, a proposta do ámbito territorial foi esta delimitación dunha cepa para proteger as principais áreas de alimentación e presencia de corvo mariño, de pardela balear e de paso migratorio. Ao final, o que estamos creando é casi un corredor, vale? Vedes que existe ese espazo baleiro entre Estaca de Bares e Ferrolterra, pero estas cepas están declaradas para proteger ese paso migratorio. Tamén entendemos que as aves que migran por Estaca de Bares tamén migrarán por aquí, ¿no? Entón, estamos falando da creación dunha área moi conxunta, de gran extensión, conectada por distintas cepas, na que coinciden as mesmas especies o sitio de conservación, vale? Corvo mariño, as especies migratorias, todas as especies presentes neste territorio, de maneira uniforme, de maneira continua. Entón, neste proxecto ímos a traballar non na totalidade das cepas, sino no espacio que definimos entre Estaca de Bares e as Illas Sisargas, na Costa da Morte, que consideramos o que ten as características máis homogéneas e no referente ás súas, fundamentalmente as especies o sitio de conservación, vale? Si falábamos, por exemplo, de que, como decía antes, de que censamos e conhecemos as colonias de corvo mariño cristado no Golfo Ártabro, no ámbito do traballo anterior, do proxecto anterior, estas colonias non son únicas, sino que se repiten no territorio a través de toda esta área, ¿no? En este ámbito de Estaca de Bares e Illas Sisargas. Entón, non ten sentido plantexar, imos a conservar, a gestionar a cepa Costa da Morte, a cepa Golfo Ártabro, a cepa Ferrolterra, porque as especies son as mesmas, o territorio é o mesmo, e os impactos que sufren son os mesmos tamén, ¿no? Entonces, para afondar un pouco nesta concepción de un territorio conxunto, global e homogéneo, temos connosco, como comentaba antes, a Antonio Sandoval, gran coñecedor das aves e fundamentalmente experto no tránsito migratorio das aves marinas por ese territorio, que nos vai falar realmente ahora un pouco da importancia desta gran macrocepa, poderíamos decir, que da que estamos a falar, e deste territorio no contexto da conservación global destas especies. Entón, cando queiras, vou deixar de compartir, e cando queiras, Antonio, pois todo teu. Genial. Aquí apareceu... Vale, non sei se me escoitades ben, imagino que sí. Perfectamente, vemos a presentación. Sí, eu estou vendo aquí na pantalla unha presentación que non é miña. Aquí aparece algo que non é miño. Parece que alguén está compartindo pantalla. Sí. Non sei, a ver se podo... Vale. ¿Alguén identifica o que estamos vendo en pantalla? Sergio, arriba pone que estamos viendo la pantalla de Ana Romero. Por favor, Ana Romero, que deje de compartir.
Non sei se Verónica tamén pode cortar a... Pois estou intentando, pero non. Vou a... Hola, Ana Romero, si puedes deixar de compartir pantalla, por favor. Ahora, vale. Moi ben. Vale, pois perfecto. Bueno, primeiro de todo, como decía antes, moitas grazas polo convite. Que ilusión ter por diante un proxecto tan interesante como o que nos acaba de escribir Sergio. Vou a compartir pantalla tamén eu para falar, como decía Sergio, de a importancia de todo este tramo de costa para as aves mariñas e, en concreto, para as aves migratorias mariñas. Este tramo, do que falaba Sergio, entre Estaca de Bares e as Illas Sisargas, que, de novo, volvendo ao mapa das cepas mariñas do Estado español, vemos que ten reflicte a importancia enorme que ten a provincia de A Coruña neste sentido. Neste sentido, que o que falaba de corredor migratorio. Aquí, isto é unha captura dos informes de cepas habituais, de cepas mariñas que se fan, que é moi interesante porque fala de cales son as características que sirven para determinar unha cepa mariña, os parámetros necesarios para que sobre un territorio se marque unha cepa mariña. Un deles é o entorno das colonias de cría, outro é a presencia de corredores migratorios e outro é as zonas de alimentación no mar. Nesta zona da que estamos a falar, danse todas estas características. As colonias de cría de corvo mariño, de paíño do mal tempo e das pardelas cincentas que crían aquí, pois están nesta zona. É un corredor migratorio, como veremos agora, moi importante a nivel europeo, a nivel global, e hai zonas de alimentación no mar de todas estas especies que están aquí pasando e mesmo de outras que están aquí invernando e que non coñecemos todavía esta invernada, este fenómeno de invernada, en que medida ten lugar, porque ten lugar a maior parte das veces moi mar adentro. Vou empezar falando das colonias de pardela cincenta atlántica. Por qué? Bueno, porque dase a circunstancia de que as dúas colonias de pardela cincenta atlántica máis ao norte de todo o planeta están aquí na provincia de A Coruña e na provincia de Lugo. Este punto de aquí é a Illa Colleira, a carón de Estaca de Bares, xa pertence ao concello de Vicedo, xa pertence a Lugo, pero son as dúas máis ao norte que existen. Non son colonias moi grandes, non son tan grandes como as que aparecen en Azores ou en Madeira ou en Canarias, ou mesmo nas Illas Berlengas fronte á costa de Portugal, pero son interesantes neste sentido. Cada unha delas ten unhas deceas de parellas. E foron importantes para que nestos territorios mariños se considerase ese espazo como cepa. Pero é que resulta que estas aves, como tantas outras, son migratorias e teñen uns movimentos moi complexos ao longo do ano e ao longo da idade de cada un dos exemplares que eu aquí tentei de sintetizar con este mapa. Unha vez que terminan a temporada de cría, que se estende máis ou menos dende comezos da primavera ata outubro, novembro, estas aves marchan cara ao sur, marchan cara ao sur de África e cara ao sur de Sudamérica. Os individuos adultos volven cara a mediados de marzo, sobre marzo, abril, volven aquí ás colonias que teñen no Atlántico europeo, pero os individuos non reproductores, moitos deles marchan ás costas de Norteamérica. Todos estes movimentos, pues, lóxicamente, deberían de verse reflectados aquí na nosa costa. O que pasa que nos, por exemplo, dende Estaca de Bares, esta foto que tedes aquí ao cabo de Estaca de Bares, contamos unha media, facemos unha estima anual a partir dos números que contamos dende o cabo, de que pasan por ali 83.000 pardelas cincentas. Claro, moitas máis das que crían, das poucas decenas de parellas que crían nestas colonias de Sisargas e da Illa Colleira. Que ocorre? Bueno, pois ocorre que Estaca de Bares e todo este corredor do que falaba antes Sergio é importantísimo para esta e para outras moitas especies. Por qué? Porque funciona como un reloxo de area. O mesmo que falaba agora das pardelas cincentas,
fan moitas outras especies de aves mariñas. Cando chega o outono ao Atlántico Norte, collen e tiran para o sur, e cando chega o outono no sur, e a primavera no Atlántico Norte, suben cara ao norte. Cando suben, como vedes nas flechas que dibuixei aquí, tenden a ir máis ou pola outra beira do Océano Atlántico ou mesmo polo centro, pero non se chegan tanto á costa de Galicia. Pero cando baixan cara ao sur, sobre todo por a presenza destos ventos de oeste, tenden a baixar moito máis pegados cara ás costas ibéricas e tenden moitas delas a baixar por aquí, polo Cal de la Mancha e polas costas de Reino Unido e Irlanda e pasar pois moi pegadas a terras. De aí a importancia de lugares como Estaca de Bares, como Caión e como o Cabo Sanadiana, as Illas Isargas, todos eles cepas como corredor marino, de aí a importancia para varias decenas de especies, en torno a 40 especies que se ven regularmente, anualmente, en números interesantes por aí. De onde veñen estas especies? Bueno, pues de lugares moi diferentes. Hai especies que veñen de zonas polares, e veñen de moi ao leste de Siberia, e mesmo de lugares como as Islas Svalbard, etc., de Islandia, de Groenlandia, de Canadá, veñen algunhas especies de aves mariñas, outras veñen do Mediterráneo, outras veñen de zonas subtropicais, como poden ser estas pardelas cincentas que veñen de reproducirse ou que están en período non reproductor todavía e que aparecen por aquí para alimentarse, tamén de Canarias, e aí estas especies que crían na primavera austral no Atlántico Sur e que pasan o seu outono, que a nosa primavera en aguas do Atlántico Norte e cando chega o noso outono marchan para a súa primavera no Atlántico Sur. Un exemplo destas viaxes é un exemplo clásico é o do Carrán Ártico. Este é un mapa que fixeron os franceses no que debuxan pois cales son as rutas dos carráns árticos. Os que crían en zonas do Atlántico Norte, como vedes, os poñen pasando precisamente pola nosa costa. Algún deles, como vedes, chegan ata as costas de Australia e mesmo de Nova Zelanda. Hai algúns traballos de exemplares marcados con geolocalizadores que chegaron ata aquí exactamente a nosas antípodas. Logo veñen volvendo pola costa da Antártida e regresan cara ao norte. Así que temos, como decíamos, aves do Ártico, un exemplo a gaivota de Sabine que ven de aquí das costas de Canadá. Temos especies de aves mariñas do Atlántico Sur, como a pardela encapuchada, que cría nas illas do Atlántico Sur, en Tristán da Cunha e outras. Temos aves do Atlántico Europeo, como a pardela furabucho, sobre todo con colonias nas illas Atlánticas, as illas británicas e Irlanda, en Islandia, e que marcha para pasar aquí o noso outono, o noso inverno, e aves do Mediterráneo como a tan ameazada pardela balear. Todo isto vemos estudiándolo dende hai moito tempo nun lugar como é Estaca de Bares, que, como decía, o mellor lugar pois para gran cantidad de especies de toda Europa e de todo o Atlántico Norte para estudiar as súas migracións outonais. Isto é o Observatorio de Aves Estaca de Bares, foi construído a finais dos anos 80, pero xa moitos anos antes, dende finais dos anos 50 do pasado século e ao longo dos anos 70, houve equipos traballando aquí, xente que viña do Reino Unido, xente que viña de Bélxica. A partir dos anos 70 empezan as primeiras visitas de ornitólogos, grupos de ornitólogos galegos, e logo xa nos anos 80, 90, 2000, xa xente que daquela éramos moi novos e agora xa somos un pouco máis maiores, empezamos aquí a pasar cada vez máis horas tomando notas e traballando. Agora mesmo facemos un esforzo ali pois moi potente, un grupo de xente, aquí nos tedes contando, apuntamos no noso caderno de campo as aves que van pasando, pasamos os datos a Excel, e bueno, aquí tens a algúns dos compañeiros que traballamos allí, pois Ricardo Evia, Antonio Martínez Pernas, David Martínez Lago, Pablo Antonio Gutiérrez, Alfonso Valderas e moitos outros. Un exemplo, pois, o ano 2017, que vos traio. Un exemplo dun ano completo de paso. Do 1 de xullo ao 7 de novembro cubrimos 90 días e 520 horas de censo. É dicir, que cubrimos o 70% dos días dese período anual. E conseguimos facer un censo ininterrompido todos os días do 21 de xullo ao 24 de
de setembro, para contar 427.000 aves, sen contar gaivotas grandes. Este esforzo é posible gracias a un traballo de voluntariado moi intenso, en grande medida por parte de ornitólogos que veñen de fora do Estado español, moitos deles de Holanda tamén, de Reino Unido, mesmo de Bélxica, de Alemania, de Francia, e que nos facilitan os seus datos. Este grupo que vedes aí son, por exemplo, finlandeses, que ese año estiveron traballando aquí arreo. Aquí algunas cifras das especies que contamos nesas 520 horas. Traigo as cifras en 520 horas para que vos imaginades a extrapolación ao total de horas de luz de día e de noite que pasan por aquí, porque moitas destas especies tamén migran de noite. Pardela capirota 8.000, pardela escura 45.900, pardela curabucho 171.000, pardela balear 3.187, a tan ameazada, mascato 161.700 e pico, palleira pomarina 5.800 individuos. As palleiras son das especies que máis interese teñen de ver os turistas que veñen aquí a observar aves mariñas, palleira parásita máis de 4.000, e logo pois un sinfín de carráns, patos, limícolas, álcidos, paíños, gaivotas, etc. E tamén especies raras. Estamos a descubrir nestes últimos anos que esta especie, que é unha das máis ameazadas do mundo, o grupo de petrel, gongón e freira, o lugar fora das súas áreas de cría nas illas de Madeira, donde máis registros hai, o lugar concreto onde máis registros hai en toda Europa, é a zona de Estaca de Bares, e unha vez máis por extensión, porque todas estas aves que pasan cara ao Golfo Ártabro, acaban por pasar frente ás illas Sisargas, por extensión toda esta banda de mar da que estamos a falar. Neste traballo que se fixo a partir dos nosos datos para o proxecto Indemares hai un anos, pois tedes de cada unha desas algunas desas especies cales son as porcentaxes da poboacións globais. Fixadevos que se antes Sergio falaba de que o 1% era o parámetro mínimo para considerar, declarar unha zona cepa pola presencia dunha especie, aquí pois, xa temos por riba do 1% a un número de especies moi interesante. Pentumeiro, pardela furabuchos, pardela balear, pardela cincenta, alcatraz atlántico, págalo grande, pallera pomarina, pallera parásita, gaivota cabecinegra, gaivota de sabín, gaivota sombría, carrán cristado, carrán común e carrán pequeno. Vedes que na gaivota de sabín aparecen aí unos interrogantes. Por que? Porque é unha especie moi peláxica, que aparece moi mar adentro e que nós desde terra só somos quen de ver con motivo de fortes temporais no mar. Hai días que se ven centos delas, o que nos dá índice de que hai moitos milleiros. De feito, hai moitos traballos feitos no ano que aparecen alrededor dos buques de pesca grandes cantidades de gaivotas de sabine, e hai un traballo en concreto de exemplares marcados nas súas colonias en Canadá que marca a principal zona de alimentación despois da época de reproducción e antes de que marchen cara as costas de África. A principal zona é precisamente o noroeste da Península Ibérica. Este mesmo traballo de Indemares para a Fundación Biodiversidade, financiado pola Fundación Biodiversidade, pois determinou en cada unha destas cepas da provincia da Coruña cales eran as especies de interese. Ahora non vou a ler todas estas, aquí están os seus nomes en latín, pero que sirva para chamar a atención sobre a importancia para moitas especies da costa coruñesa. Aquí vedes esta anterior era a zona de Estaca de Bares, aquí tedes a zona de Ferrolterra Valdoviño. Estos son os resultados do traballo que se fixo ao que facería referencia entre Sergio aves ártabras. Tamén aparecen porcentaxes moi interesantes de unhas cuantas especies. Este é o caso do espacio marino da Costa da Morte. Como vedes, é dunha importancia tremenda para moitas especies de aves mariñas a nivel tanto estatal como global. Isto que supón? Pois supón retos para o futuro. Un reto é que a conservación destas accións de aves de interese global se integre no diseño de estrategias de pesca e de transporte marítimo sostibles. Outro que sirva para potenciar o turismo de natureza na nosa zona. E outro máis, por suposto, é que este tipo de proxectos como dos que estamos a falar sirvan para aprender máis e tamén para exportar ideas, pensamentos en torno
a como facer posible este tipo de equilibrio entre aproveitamento do mar e aproveitamento de poboacións de conservación, perdón, de poboacións de aves mariñas tan importantes como as que temos aquí. En termos de turismo, que falaba antes, bueno, pues cada vez esta zona ten máis atractivo para a xente que viaxa para ver aves e aves mariñas en concreto. Este é un artigo que me encargaron por parte da revista Birdwatch, que é unha revista para os paxareiros británicos que se edita mensualmente ali en Reino Unido. Este é un artigo que se fixo para a revista Dutch Birding, que é a revista dos ornitólogos holandeses. Este é un artigo en Ornitomedia, que é a revista da xente paxareira de Francia. Xa digo que cada vez hai máis atractivo e cada vez ven máis e máis xente a esta zona a ver aves marinas, están ali en Estaca de Bares, e despois buscan outras opcións de observación de aves nos espacios naturais de aquí de Coruña e a posibilidade de embarcarse para ir a observar estas aves mar adentro, que é unha tendencia que xa está funcionando dende hai tempo, por exemplo, no Grove, no Marco Chasula, e dende hai pouco tempo aquí na costa de Coruña co barco Eureka. Intentei ir o máis rápido posible para, se tedes alguna pregunta, e para facilitar o debate que quera estes. Moitas gracias. Gracias, Toñete. Puedes deixar de compartir pantalla. Sí. Como comentaba anteriormente, ahora farei unha pequena tamén presentación dos seguintes pasos a seguir no proxecto Artabro 2, e despois, calquera pregunta ou comentario, establecer algún tipo de debate, teremos un ratillo no final para facelo, vale? Entonces, seguindo o proceso lóxico, estamos falando de un proxecto previo a aves ártabras no que identificamos o valor das aves mariñas dese territorio. Desenvolvimos un proxecto de participación pública para a súa protección, para a realización dunha proposta para integrar unha cepa que se uniría ás cepas existentes, Estaca de Bares, Ferrolterra, Costa da Morte, creando ou dándolle forma, digamos, legal a ese corredor migratorio que xa existe, protección a esas especies tanto migratorias como reproductoras ou incluso invernantes que temos neste territorio, ¿no? Entonces, claro, como decía anteriormente, unha vez que se realiza esa proposta, en o caso de que se declarase esa cepa, si temos unha serie de espacios protegidos coincidentes no territorio con as especies, o ideal sería que a súa xestión fose consulta e integral, non tendo en conta todo o territorio. Entón, ese é o punto de partida fundamental do proxecto Artabro 2, continuación de aves ártabras, que comenzamos este ano, e que, como decía, tamén novamente realizado co apoio da Fundación Universidade do Ministerio. Entón, vou facer outra presentación, a ver se a topo. Está aquí, vale? Para falar moi brevemente dos principais puntos do proxecto Artabro 2 que vamos a desenvolver este ano, das principais actividades que realizaremos, que moitas delas serán tamén abertas ao público e podes estar interesados en participar no futuro, non? Entonces, comezo. Bueno, vedes así na tira de logotipos que temos na parte de abaixo, o logotipo do programa Pleamar, que financia este proxecto, o logotipo do CEIDA, do Ministerio, e o logotipo de Intemares, vale? Intemares, para os que non o coñezades, Intemares é un proxecto LIFE. O LIFE é un instrumento de conservación da biodiversidade da Unión Europea, uns fondos que se reparten entre os Estados membros. No caso do proxecto LIFE Intemares, este é o principal, o proxecto LIFE de maior envergadura que se levou a cabo en Europa, un proxecto español, integrado por varias entidades públicas e privadas españolas, que ten como objetivo desenvolver as medidas de xestión para a Rede Natura Mariña Europea, vale? Entonces, este proxecto LIFE ten un orzamento de máis de 40 millóns de euros que se distribuye en un proxecto integrado que ven fondos LIFE, pero tamén fondos do Fondo Social Europeo ou do Fondo Europeo Marítimo de Pesca, que se desenvolven a través de varias actividades integradas no proxecto Intemares, vale? Entonces, no marco deste proxecto Intemares, sitúase o programa Pleamar, un programa a través do que a Fundación Biodiversidade, a través de Intemares, apoia proxectos que teñen como objetivo, que contribúen a cadar os objetivos de Intemares en xeral da xestión do medio mariño e da Rede Natura Europea, marina en España, non? Moi enfocado tamén a actividade pesqueira por ser fondos financiados, o programa Pleamar financias a través do Fondo Europeo Marítimo de Pesca.
Este programa Pelamar ten como objetivo promover a mellora de actividades pesqueras e agrícolas na Rede Natura 2000, fomentar unha agricultura e pesca de elevado nivel de sostenibilidade ambiental, actuacións destinadas á mitigación e adaptación do cambio climático, será reducir o impacto da pesca e agricultura no medio mariño, reforzar interaccións positivas, etc. Pues, vedes que un pouco o objetivo é nese vínculo tan estreito que existe tamén no medio terrestre, pero igual que no medio terrestre no medio mariño, entre as actividades humanas, neste caso pesqueiras e a biodiversidade mariña, pois reforzar as actuacións e as prácticas sostibles e compatibles nese sector que permitan garantir a conservación da biodiversidade mariña. Entonces, este programa Pelamar ten unha serie de eixos, o eixo de innovación, asesoramento, bueno, isto pasou rápido. A cuestión é que no eixo 4, que ten o objetivo de propoñer a mellora das actividades pesqueiras e agrícolas na Rede Natura 2000, enmarcase este proxecto que nos concederon este ano, Ártabro 2, que ten pues, como objetivo avanzar pues, no que temos aquí escrito. ¿No? Entonces, volvemos a esta imaxe, falamos de que o ámbito de adaptación do proxecto é situado entre os dous puntos vermelhos, vale? Illas Sisargas, Estaca de Bares, o ideal sería poder abordar pues, todo o territorio das cepas, pero realmente sería bueno, unha extensión limitada, moi grande, os recursos son limitados, e consideramos que a zona central, non? Que no que engloba tamén o Golfo Ártabro, que lememos que o Golfo Ártabro é un pouco o berce, non? A través das ártabras, pois, o inicio deses traballos, e no que moitas das conclusións e propostas de xestión integral que se desenvolven nese territorio serán, evidentemente, compatibles e adaptables ao resto do territorio das cepas, do sur da Costa da Morte, e do resto das cepas mariñas, incluso galegas e incluso fora de Galicia, vale? Entón, este ámbito de actuación deste proxecto, buscando a xestión integral, avanzar a xestión integral desas cepas e da cepa proposta do territorio do Golfo Ártabro. O objetivo pois, é contribuir á conservación das aves mariñas de Europa a través da xestión integral dos espacios mariños da Natura 2000 dese territorio, vale? Unha serie de objetivos tamén pois, secundarios, bueno, secundarios non, que se integran nese objetivo maior, mellorar o coñecemento científico destas especies, se queremos saber o que temos que se queremos conservar, temos que saber o que temos que conservar, cal é a súa historia de conservación, as súas características, identificar os impactos que actúan sobre eles, e, como decíamos, pois moi vinculado á actividade pesqueira, a avaliar a incidencia da mortandade en redes de pesca, por medidas de conservación e xestión, divulgar e dar a coñecer entre a sociedade en xeral, pero especialmente no colectivo de pescadores, as medidas de compatibilización, a importancia da conservación das aves mariñas, e facilitar a participación social, etc. ¿no? Como decíamos, unha das cuestións claves que vimos no traballo destes últimos anos no Golfo Ártabro foi que realmente non existe neste territorio, en unha das súas grandes fortalezas, ese conflito tan intenso entre a actividade pesqueira e as aves mariñas. ¿Vale? Unha zona na que temos unha poboación de corvos mariños fundamentalmente en moi bo estado de saúde, de conservación, no que parece haber un impacto da súa mortandade en actos de pesca moi pequeno en comparación con outros territorios, o que permite que as poboacións estén en bo estado de conservación. Eso debe ser, como decía, a pouca presión pesquera que existe, a determinadas prácticas que queremos reforzar, ¿no? Como podemos comentar despois no debate. Entón, cal é o camiño das principais actividades que realizaremos no proxecto? Por un lado, temos dous grandes bloques. O bloque da mellora do coñecemento científico, a través de realización de... Perdón, está descolocado isto. Vou pasar todo así, vale. O bloque da mellora do coñecemento científico e o bloque da social, digamos, ¿no? Del proceso participativo e concienciación cidadá. Esos dos bloques, ao final, por un lado está o traballo científico en paralelo á participación social temperá da maior parte de colectivos sociais que levarán pues, a unha proposta de xestión ou máis, esperamos que máis consensuada e participada posible. ¿No? Entón, dentro do bloque do coñecemento científico, a primeira das actividades a realizar será a realización de censos e estimas poboacionais, replicando os traballos que fixemos no Golfo Ártabro, pero ampliados a ese ámbito territorial, entre as Illas Sisargas e Estaca de Bares. ¿Vale? Censos das poboacións reproductoras, de pardela cincenta, de corvo marino, de paíño, nas diferentes colonias, e tamén estimas do vaso migratorio, avanzando, complementando o gran coñecemento que existe, que nos comentaba Antonio Sandoval, de Estaca de Bares, ampliando a maior parte do período de ano posible e tamén complementando, se posible, con censos nos territorios. Tamén realizaremos avaliacións do uso de espacios desas especies. Se queremos gestionar un espacio protegido, temos que saber cales son as zonas fundamentais dese espacio para as especies que pretende conservar, ¿no?
non toda a superficie dunha cepa tan grande como a cepa Costa Morte que veíamos nos mapas anteriores, ten a mesma importancia para as aves ou para a actividade económica. As especies distribúense ao longo do territorio terrestre marino en función dos seus requerimentos ecolóxicos e das súas necesidades. É fundamental coñecer os lugares principais, prioritarios para nas seus diferentes fases do ciclo anual, para coñecer as zonas fundamentales para a súa conservación. Isto realizarase a través de observacións de terra, fundamentalmente salidas en barco, en barcos científicos, para detectar as zonas de uso do espacio das principais especies. A análise da variabilidade xenética, neste caso de corvo marino cristado. A intención é un programa científico de seguimentos ambicioso. Non falamos anteriormente, pero coñecemos que as poboacións, como decía, da subespecie Aristotelis, do corvo mariño na costa galega e cantábrica, podemos decir que temos como dous grandes bloques. O bloque das Rías Baixas, ¿no? A poboación das Rías Baixas, e a poboación cantábrica, digamos. É unha especie que se move moi pouco, unha especie non emigradora, que realiza pequenos desplazamentos, o cual esas dúas poboacións poderían estar aparentemente desconectadas entre sí, ¿no? Pero está no medio do Golfo Ártaro, a poboación do Golfo Ártaro, que partimos da hipótese de que pode estar actuando, e tamén hai certos indicios en base a recuperacións de individuos anelados, tanto cantábricos como das Rías Baixas, podría ter importancia este territorio non só por a súa importante poboación, que decíamos antes, a principal zona de cría na costa peninsular ibérica, e o 14% da poboación da subespecie en España, sino tamén pola súa función de área de conectividade xenética entre as poboacións cantábricas e das Rías Baixas. Entón, trataremos de avanzar no coñecemento desta variedade xenética e desas relacións xenéticas entre as distintas poboacións. Realizaremos estudios do análise de impactos sobre as especies no sector pesqueiro, pero fundamentalmente tamén nas especies invasoras. Como decíamos, hai que ver que pasou nas gabeiras cos paíños. Existen tamén indicios de presencia de depredadores noutras illas ou colonias ou existiron en algún momento nas illas e colonias dese territorio. Entón, a través da instalación de cámaras de fototrampeo, trampas de area e traballos de campo específicos, trataremos de avaliar cal é a naturalidade nese territorio entre Sisargas e Saqueavares, a influencia dos depredadores exóticos, bisón, nomeadamente, dos depredadores como lontra, pero son xa depredadores autóctonos que o tratamento debe ser diferente, pero avaliar o impacto que poden ter estas especies alóctonas nas poboacións actuais nas colonias de paíllo ou corvo marino, fundamentalmente. E tamén levaremos a cabo medidas de protección e consolidación das poboacións de paíño, vale? É unha especie que nidifica en áreas, como decíamos, en pequenos illos rochosos moi inaccesibles, colocando a sus niños en pequenas fendas e grietas e buratos das rochas, directamente sobre a rocha. É unha especie que responde aparentemente ben en outras experiencias en outros territorios do Mediterráneo, incluso nas illas Cíes en Boeiro, e a instalación de refugios de cría, vale? De caixas artificiais para facilitar o seu aniñamento, permitindo que estén máis allá dos niños máis seguros, allados de posibles depredadores, etc. Entonces, tendo en conta que o coñecemento das colonias é escaso, son, exceptando gabeiras ata agora, parece ser, colonias pequeninas, Marola falábamos de 3, 5 parellas reproductoras, non? Pois, nomeadamente na illa da Marola, trataremos de levar a cabo un proceso de un pequeno experimento de instalación de caixas artificiais para a súa reproducción, para ver como responden e tratando de consolidar esas poboacións. En outro bloque, polo lado do parte máis social do proxecto, seguiremos co todo por participativo, que desenvolvimos no Golfo Ártaro, pero xa extendido a maior parte dese territorio, tamén dende Malpica, digamos, ás poboacións do Ortegal. Entón, realizaremos grupos de traballo para a identificación de impactos sobre as aves, tendo en conta os sectores os que traballamos tamén nas ártabras, que foron sector turístico, recreativo, distintos niveis administrativos, universidades e entidades académicas, ONGs ambientais, sector productivo, sector pescador, non sei se me queda algún máis, pero tamén, actividades portuarias, etc. Realizamos unha serie moi importante de talleres participativos. Tamén un seminario sobre sostenibilidade nas cepas mariñas, que terá lugar, agardamos que en primavera, moi probablemente terá que ser formato online pola situación sanitaria, pero un seminario que tamén anunciaremos a medio prazo e agardamos tamén poder contar con moitos de vos.
tamén ese proceso participativo terá unha parte específica para o sector pesqueiro. Os de fotografía non son pescadores, pero sirve de exemplo a fotografía, non? Pois especificamente traballando co sector pesqueiro para conocer non só da súa propia man os posibles impactos, senón tamén as súas inquedancias e a súa forma de ver esa coexistencia coas aves marinas, non? Temos moito interese en reforzar tamén o papel do sector pesqueiro do Golfo Ártaro, que hai que poñer en valor que é un sector pesqueiro tradicional e que actúa de maneira respetuosa a día de hoxe coas aves marinas, non supone un impacto para elas. Eso hai que poñer en valor tamén, non? Realizaremos enquisas e embarques en pescadores. Esta fotografía é dun proxecto similar, levado a cabo por Sea Wildlife. Perdóname, Paulo, se estás por aquí, pois por a fotografía, pois enquisas aos pescadores, tamén embarques científicos de embarcacións pesqueiras para conocer a súa laboura e esas interaccións que poden existir, vale? Unha campaña de divulgación con elaboración de materiais divulgativos, é un exemplo de un material elaborado no marco de outro proxecto. Un laboratorio de innovación cidadá coa intención de que a sociedade do territorio nos axude a elaborar propostas e formas de actuar e formas de, sobre todo, de entrar elaborar procesos de achegamento a distintos sectores, como o sector pesqueiro, por exemplo. E, por último, tamén unha actividade aberta ao público, as persoas interesadas, será un curso de formación en censos, en métodos de estudio de aves mariñas, para posibles futuros voluntarios que poderan incluso participar no proxecto, non? Entón, tamén isto se levará a cabo en primavera e tamén estaréis informados. Pouco máis. Isto é un pouco o que vamos a realizar. Despois deste percorrido dende o pasado a besar a situación destas aves mariñas neste territorio, a súa importancia deste territorio e os pasos a seguir no proxecto, pois isto penso que é un pouco unha radiografía rápida e interesante sobre as aves deste territorio que estamos a facer con elas. E se máis agora, se os parece, podemos pasar a facer, pois, como comentábamos no chat, comentar sobre, entre todos, tanto Antonio como eu, que aquela vos que querades participar, comenzar a responder vosas preguntas ou vos comentarios. Antes de dar paso a algúns comentarios vosos, quería tamén facer unha preguntinha a Antonio, pois podía comentar, falábamos eso de, traballamos xa en coñecemento destas especies, destas poboacións, imos traballar moi intensamente, como acabo de comentar, neste ano, pero non partimos de cero, non? Sino que hai todo un coñecemento histórico, falabas dos traballos pioneiros en estaque de bares. Entón, é unha zona na que realmente o coñecemento tamén por parte do traballo voluntario voluntario non voluntario, tamén profesional dos ornitólogos pioneiros ao longo de décadas nese territorio, unha zona nas que realmente o coñecemento existente é importante, non? Con respecto a esta zona. Entón, non sei se querías comentar un pouco, pois, realmente esas de onde vimos, non? A nivel histórico, que coñecemento hai, que se te traballou neste territorio. Algún deles están por aquí, se non me equivoco, que se te traballou e cales son as bases do coñecemento das aves marinas dese territorio. Claro, como se suele decir, camiñamos sobre ombreiros de xigantes, non? Houve durante, bueno, desde estes primeiros ornitólogos que eu falaba dos anos 50, 60, seguindo a migración de aves mariñas que se viñan de fora, pero xa de moito tempo atrás había aquí xente traballando nas aves, temos a López Seoane, etc. Xa máis recentemente, nos anos 70, pois é fundamental o traballo de San Silvar e de Andrés Bermejo, descubríndonos as colonias de aves mariñas de toda esta costa. Nese momento, e pouco despois, tamén José Antonio de Souza, Fafián. É moi ingrato ter que pasar a lista porque vamos deixar a un montón de xente polo camiño. Todo o traballo que fixo a Sociedade Galega de Historia Natural de Ferrol, o Grupo Naturalista Hábitat de Coruña, a Sociedade Galega de Ornitoloxía, e posteriormente, pois xente que daquela era nova, pero pouco a pouco se va incorporando, e mesmo de maneira profesional, como Jorge Mouriño, Pancho Arcos, bueno, xente que creou as súas empresas e que estiveron traballando todo isto. Posteriormente, as novas xeracións que foron chegando, antes falábamos de Álvaro Barros, que está tamén por aí, Xavi Varela, que está tamén por aí, censando.
contando, querendo saber e compartindo todos os datos. Isto, falando das aves mariñas, por suposto, hai moita máis xente traballando nas aves da parte máis litoral do Golfo Ártabro, das rías, e dos esteiros e das zonas de dunas. Pero, bueno, daría para toda unha historia da ornitoloxía nesta zona do mundo. Moi ben. Pois grazas, Antonio. Non sei se agora alguén quere facer unha pregunta ou comentario. Podedes activar a cámara e o micrófono o seu momento. Sergio, mira, tes unha pregunta e un parabén de María López no chat sobre se algún manual simple ou fichas ou unha recomendación específica de lectura simple para aprender a reconocer e a diferenciar as aves mariñas. Moi ben, pois grazas, María, pola pregunta. Sí que existen, bueno, ademais das guías de aves habituais, fundamentalmente, recomendaría que se facese con unha guía. Hai guías de aves xerais, non? Existen tamén guías específicas de distintos grupos de aves mariñas e outro tipo de grupos, pero facese con unha guía. Existen tamén existen fichas, por exemplo, de moitas das especies que estivemos a falar agora. Existe mesmo agora a mente, por exemplo, unhas láminas de SEO BirdLife, supoño que estarán disponibles en formato digital. Se non, incluso na feira temos un bo feixe delas en formato papel para repartilas, que son ilustracións bastante boas das aves mariñas presentes na costa española, non, en xeral, pero tamén das aves presentes en Galicia. Agora mesmo, non sei se a Antonio se le ocurra tamén alguna recomendación máis específica, pero vense de publicar agora, por exemplo, unha guía, ou está a punto de publicarse unha guía sobre porcelariformes, sobre pardelas, etc. Esas son guías máis específicas, non, digamos, de máis avanzadas, pero facete unha guía xeral de aves, o primeiro paso, conhecendo, bueno, tamén existen cursos, non sei, temos realizado cursos de introducción á ornitoloxía, pero recomendo, por exemplo, buscar estas láminas para empezar a simplemente traer esas láminas de SEO BirdLife para ter unha mesa mental así das especies que estamos a falar e facerte con algunhas guías así, pues, para ir pouco a pouco tanteando, eso todo sair ao campo. Sair ao campo sin moitas pretensións de identificar todo. As aves mariñas normalmente falamos de aves que están aí, pero están longe, están no mar, é necesaria a óptica a veces para velas, porque se non ves apenas uns puntiños voando sobre o mar, pero a chegarte a calquera ría, a calquer cabo, a calquer acantilado, pois as especies máis comuns ir pouco a pouco diferenciando, as perder o medo e ir pouco a pouco traballando, e aparte da aprendizaxe, a experiencia persoal, pois é super recomendable, non? Non sei se a Antonio se le ocurre tamén alguna recomendación específica. Pois as acabas de decir. Comentar que este é o mellor lugar de Europa para aprender a identificar aves mariñas por todo isto que estamos a falar. Que necesitamos? Pois un lugar onde haxa moitas aves mariñas, é o caso. Aquí temos este lugar, esta Cadevares, que sei que está un pouco lonxe para moita xente. Bueno, pois eu cando era cativo, collía autobús e me iba a Punta das Sonas en Callón e pasaba ali horas, porque é un lugar extraordinario e de moi fácil acceso ahora a calquera persoa que veña casi de calquera punto de Galicia. A Punta San Adrián, aí diante das Illas e Sargas, outro lugar increíble. Que necesitamos? Prismáticos, telescopio e unha guía de aves convencional das que ti estás a falar. Por sorte, tamén temos agora, que non o tiñamos daquela, pois cantidad de materiais en internet dos que botar man. Mesmo moitos vídeos para comparar o que estamos a ver e o que nos parece ou non. Moi ben. Veso que hai un par de comentarios máis tamén no chat. Unha pregunta de Francisco Padilla que nos pregunta se se coñece algún cambio nos patróns de migración das aves que antes iban de paso, pero agora nian no Golfo Ártabro como consecuencia de cambio de tendencias ou simplemente consecuencia do cambio climático. Bueno, nesta cuestión está, por exemplo, o exemplo de, se me ocurre, falabas antes das pardelas cincentas, non? A pardela cincentas é unha especie de ámbito macaronésico mediterráneo, de clima máis cálidos, que nos últimos anos comezou a criar en Galicia. Temos 3 colonias nas Illas Cíes, nas Illas Sisargas e Collera, estas dúas últimas no ámbito do noso proxecto, non? É unha especie que a pouco de nos ocurriría fai 20 anos pensar que serían nidificantes en Galicia. E dase, por exemplo, o caso de que esas 3 localizacións, bueno, 2 das 3 nas están nidificando, en concreto as Illas Sisargas,
era a nidificación coñecida é unha das principais e máis representativas de cría na Península Ibérica, do arao común, unha especie boreal do norte de Europa, que desapareceu dese territorio, as poblacións son dinámicas, para dar paso, anos despois, á instalación dunha colonia de pardela cincenta, unha especie macaronésica mediterránea, non? Subtropical. Entón, ten relación co cambio climático? Moi probablemente, tras da desaparición do arao, estivese tamén outras cuestións, non? Tamén mostraban as artes de pesca, probablemente, ou mareas negras. Pero realmente, pois, a aparición da pardela cincenta posiblemente tivese relación con este cambio global que estamos a sufrir. Estamos asistindo en Galicia realmente a un proceso casi único, ¿no? As pardelas, o grupo das Procellariiformes, das que forman parte, son especies longevas, tardan moitos anos en adquirir en ser activas reproductivamente, e en poucas ocasións se puede asistir, como estamos asistindo en Galicia, a un proceso de colonización, de instalación de novas colonias de cría. Estas pardelas levan criando en Galicia non máis de 15 anos, non? Entón, pois, é un exemplo perfecto destes cambios das patrones de migración, pero de especies que se instalan, as poblacións son dinámicas, as poblacións de aves e as poblacións en xeral son dinámicas. Este é un exemplo, non? Un exemplo moi patente. E tamén ves unha de Susoframil que pregunta se non se ten en conta o paso de álcidos por esta zona. Non sei se, Antonio, podes comentar algo. Sí, por suposto que se ten en conta. Non o mencionei na presentación, porque, bueno, eu se me poño a falar do paso de aves marinas, poderíamos estar aquí, pois, non un día, sino unha semana. Eu digo de broma, collín, sinteticei todo posible a información, collín algunhas especies de exemplo, pero, por exemplo, o carolo, a alca común, a alca torda, é unha especie que tamén, me parece que xa aí mencionada, tamén ten importancia global, por riba do 1%, os movimentos que ten aquí diante da nosa costa. Que ocorre? Que o traballo que levamos tradicionalmente, salvo un par de anos, ademais, en Estaquadares foi sempre voluntario. E estas aves, os álcidos, pasan fundamentalmente de novembro en adiante. Novembro, decembro, xaneiro, fundamentalmente. É un momento do ano que é bastante complicado facer voluntariado, desplazarse hasta ali para ter moi poucas horas de luz e, ademais, en temporada nun momento da vida de estudo e en outro momento da vida de traballo. De forma que temos bastante información dos cantos anos, pero un tempo a esta parte non tanto. Cal pode ser o grado de importancia de toda esta costa para arao, arao papagaio, frailecillo, alca torda? Bueno, hai un momento moi triste na historia do Golfo Ártabro, que é a catástrofe do Prestige, que nos fala do que está pasando augas afora con todas estas especies. Cando empezaron a chegar a nosa costa cantidades inxentes de todas estas aves petroleadas, e que mesmo aparecían mérgulos e outras especies que non pensábamos que poderían ter esa presencia tan regular e tan importante aquí. De feito que sí se ten en conta, pero a hora de traballar estadísticamente con esos números hai que ter cuidado, porque a mostra que temos non é a que necesitaríamos para que foran números ben rigurosos. Moi ben, moitas gracias. Tamén preguntaba Suso si se pode dar por extinta a colonia de araos do Cabo Vilán. Sí, realmente nos últimos anos non existen evidencias da súa cría xa. Desapareceu primeiro nas illas Sisar, bueno, primeiro das dúas últimas colonias, non? Sisar e Cabo Vilán. Nos últimos anos sí que se veía algún arao así aillado, dando máis pena que outra cousa, nas fendas de cría de Cabo Vilán, pero xa non sabría dicirte exactamente os anos, pero levamos a 2, 3, 4, 5 anos, non sabría exactamente, pero que xa non é un indicio da presencia da especie nese lugar. É unha especie que se nos foi, pensamos que para sempre. Pois nada máis. Simplemente darvos as gracias a todos pola vosa presencia. Gracias especialmente a Antonio Sandoval por compartir este ratillo connosco,
a Verónica Campos por estar aí atrás aos mandos. Gracias a todos vos por escutarnos esta horiña e pico. Simplemente eso, que a través das vías de comunicación habitual do CEDA, pues a partir de agora seguiréis tendo información continua deste proxecto. Como vedes, é un proxecto ambicioso, a cantidad de actividades que queremos facer nun solo ano. Entón, en breve comenzaremos xa con horarios participativos, con un seminario, con ese curso en primavera que os comentábamos. Entonces, agradecemos a vosa presencia. Seguiremos traballando con este proxecto e nada máis, pues, gracias a todos por vos e vémonos nas seguintes actividades que realicemos. Moitas gracias.